A historia da letra Ñ. A letra Ñ é unha letra plenamente galega. Mírase o é que aparece xa no documento máis antigo escrito en galego en Galicia, o Foro do Bo Burgo de Castro Caldelas, que data de abril de 1228. É dicir, é unha letra que temos dende hai case 800 anos. Que sucede? Pois que en portugués escriben NH en vez de Ñ porque copiaron do provenzal e fixérono pola súa conta desde 1265. Pero en Galicia continuouse usando NN, ou para simplificar, Ñ. O Ñ non deixa de ser un N pequeniño en riba doutro N, e foi un invento dos copistas medievais para forrar espazo. É ata agora! Na literatura galega moderna, os autores utilizan habitualmente o Ñ, e empregan sobre todo o NH para marcar o N velarde unha. Un fonema que non existe en portugués. Isto é unha uña. E en portugués... Isto é unha uña. Digo cho eu.